Antes de nada, gracias a todos por estardes aquí. En primeiro lugar, por suposto, a San Mariño, representante da Asociación Terra de Outes, que, bueno, sin eles isto non tería cabida aquí. Segundo, gracias a Manolo, para mí foi unha sorpresa cando Sam me confirmou que iba a vir Manolo. É curioso porque vexo a Manolo continuamente, pero que me dixera que iba a facer unha presentación, pois non poden estar máis contento que, claro, se algún día tenes un día malo, chamade a Manolo, que xa ele vos digo que xa os saca todo vos. E nada máis, decir desta exposición, bueno, vou coller o vosso permiso díptico porque ainda non o vi, decir desta exposición que levo traballando nela 5 anos, surgiu un pouco como o que fixen nun primeiro momento foi xuntar unhas cuantas fotografías que tiña, fixen un perfil en Instagram como, bueno, para ter un lugar onde poder expoñelas. E, bueno, as fotografías, ainda que parecen moi básicas, en realidade foron buscadas. Teño feito tardes buscándoos, a veces non, a veces coincidía que iba por un lado e tal e aparecía a imaxe, entón tiraba dali, pero o que facía habitualmente era ir buscadas. Lembrome dunha tarde de domingo aquí no Tremuzo. Eu só, ademais, un vento que dos demos e había néboa e eu sacando fotos, iba a decir coa cámara nada, co móvil, sacando fotos a ver de o que podía sacar. O que buscaba nun primeiro momento era buscar o feito abstracto na fotografía, era unha cosa que me interesaba moito. Non quería que se identificasen, ainda que aquí máis ou menos se identifica, non quería que cando o que vise a imaxe, non quería que identificase o que había aí dentro. En realidade, se quitas esta imaxe do contexto, é onde perde todo o seu sentido. Aí é onde consigo a abstracción. Si é certo que a medida que se foron sacando fotografías aparecían outras que me gustaban moito e que, claro, que quisen meter. Pasaron a pertencer, digamos, a esta galería virtual de Instagram e aquí acabei metendo ainda que non foran abstractas. Non hai fotografías como esta, por exemplo, supoño que todas eran iguais, hai fotografías como esta, por exemplo, que, bueno, perfectamente se identifican, ainda que hai outras, bueno, eso tamén se identifica, pero, bueno, hai algunhas que non se sabe o que é, e así creo que sexa. Despois optei por facerme esta especie de garabato que está aquí ao lado. Eu non son pintor, eu son poeta, eu escribo poesía, pero, bueno, foi un pouco o tentar experimentar con isto. E fixen isto por dous motivos. Manolo, ti lembrarás que cando, despois daquela aldea aldofada, que era un proxecto que tiña en mente desde hai moitísimos anos, eso quedou medio abandonado, era un poema por ciscado que ainda teño, pero ao final quedou aí todo medio abandonado. Pero se había outro proxecto que tiña desde aí, creo que desde o ano 2012 aproximadamente, que era facer unha especie de mostra. Eso está pendente ainda, seguramente o acabei facendo, cunhas plaquetas de pizarra emulando os signos paleolíticos. Sabedes que entre os grabados paleolíticos ou entre os debuxos paleolíticos hai signos, hai grabados de animais, hai grabados de persoas ou de magos, pero entre as cousas hai signos. Son como uns debuxos, uns garabatos que non se sabe o que son. Ainda a día de hoxe sospeitase que sexan marcas de tribus para identificar ou non se sabe o que teña un componente máxico, ainda non se sabe o que son, non? Entón, baseándome un poquinho niso, nese traballo que tiña previsto facer, o que tentei facer a base destes signos que en algún momento parecen incluso parecen letras ou símbolos relacionados coa escritura chinesa ou xaponesa, nada máis lonxe da miña intención que iso, que pasa que, bueno, a veces coincidiría. O que intentei facer, utilizando un pouquiño as teorías de Walter Benjamin, era conseguir atopar a aura da imaxe abstracta que representaba. Ou seja, estas imaxes teñen un sitio, teñen un lugar e teñen, digamos, un tempo no sitio onde están, no lugar onde están. Ao sacarlle a fotografía, o que facemos é descontextualizalas, quitalas do seu lugar. O quitalas do seu lugar, en certo modo, segundo Walter Benjamin, estamos derrubando esa aura da que ele falaba. A aura para Walter Benjamin era ese significado que tiña a imaxe en sí dentro do seu contexto, non? Vale, pois a través do signo, dese signo paleolítico, intento representar esa aura. Non digo que se poda explicar, porque a aura é irrepresentable, sempre. Pero é como unha intención fallida de atopar esa aura da fotografía previamente atopada. Posteriormente, nos poemas, o que intento é explicar con letras
o que non pode ser explicado. Que outra vez a explicación da fotografía que unha vez retirado do contexto xa non ten sentido. Isto que ven, imaginade que imos a un xacemento arqueolóxico. Eu cando era máis xovenciño, moito máis xovenciño, tería 10, 11 anos, acórdome que ia á praia moito de Baroña, dos castros de Baroña. E ali ainda a día de hoxe creo que menos, pero ainda a día de hoxe é bastante doado. Se camiñamos sin facer nada, sin tocar nada, solamente camiñar, é moi habitual atopar anacos de cerámica castresa. Non teñen ningún tipo de valor arqueolóxico, senón xa non estarían ali, pero, bueno, están por ali. Entón, eu de pequeno identifiqueinas, grazas a un profesor de literatura galega do colexio que nos avisara aí. Entón, bueno, ainda a día de hoxe na casa teño algúns anacos de cerámica castresa, non? En realidad, eses anacos de cerámica castresa non teñen ningún valor, nin arqueolóxico, nin artístico, non? O que realmente tiña valor das excavacións que ali se fixeron xa se recolleu, non? Pero, que sentido ten que eu teña un anaco desa cerámica, non? Por moi pequena que sexa, por moi pouco valor artístico que teña, que sentido ten que o teña na casa? Na casa, en realidade, perde todo o seu contexto. No meu caso non o perde porque eu sei de onde ven. Pero imaginemos, agardemos que hoxe non sea o caso, deixa de me tocar madeira, que eu teño un accidente de tráfico que me dea, que sei, un vaído poético e morrause pola noite. Bueno, pois pode ser, ninguén está nisso. Ninguén que chega a miña casa e atope iso saberá en realidade o que é. Que valor ten iso? Unha vez que se quita do contexto, perde todo o seu valor. Vale, pois eu o que fixen foi, en certo modo, iso, quitar estas imaxes do seu contexto para facerlas abstratas. Insisto, ainda que busco a abstracción nas fotografías, non o consigo. Esta mesma non é unha figura abstrata, non? E máis ou menos identificase o que é. Pero unha vez que está retirado do seu contexto, medio arrepentido de facerlle iso a natureza, pois intento explicarlo mediante un concepto, digamos, benjaminiano, a toparlle de novo a súa aura. Despois de facer isto, intento rizar o rizo ainda explicando, escribindo poesía. Non deixa de ser un acto fallido, non? Nada, é un pouco como que decías ti, que si é verdad que teño esa teima constante de pulir, de maneira que cando por fin xa tes o poema completamente pulido e preparado para editar, non ten absolutamente nada que ver co poema inicial co que escribiches, non? E é unha teima constante naquele traballo que me leva precisamente a non publicar, a veces porque estás tal que te pego, non? Pois isto é un pouco igual, non? Isto é, de certo modo, non é un pouco igual, isto en realidad é como unha confesión de que non se pode acalar certas cousas, non? Unha vez que matamos o gato non podemos facer que o gato reviva, unha vez que extraemos esa imaxe, facémola nosa, pero, en certo modo, roubamos ese espazo de onde a tiramos. É un acto fallido, é unha exposición fallida, como, bueno, en certo modo me pasa na poesía, non acabas de atopar a perfección na escrita, non? E, bueno, e nada máis, estamos aquí un rollo de 4 pares. E nada, máis unha vez agradecer sobre todo a Terra de Utes, que o labor que están, bueno, que están, pode dicir que estamos, porque eu son membro tamén, dunha maneira un tanto extraña, sendo eu de Noia, dunha especie de carambola, pois acabei sendo eu tamén membro de Terra de Utes, pero estou moi orgulloso de pertencer a esta asociación e de verdade que o labor que desenrola aquí na Serra pois é moi importante. E nada máis, gracias a Manolo, gracias aos amigos que viñeron, bueno, gracias a Manolo porque cada vez que Manolo fala de min, sexa na escrita, o sea, con un texto escrito, ou cada vez que me presenta un acto, joder, que agora somos máis contentos para non, Pois do que dixo, como que se crece, non? E nada máis, gracias, espero que vos guste a esto. Bueno, si alguien se quiere